materialmente injustas e ante as cales había unha serie de leis que estaban propiciando unhos resultados materialmente injustos, a xente que viña a pedir tutela e amparo aos tribunais, como digo, non máis con iso a ir un pouco máis alá. Digo isto porque nos últimos anos, particularmente no mundo judicial, tamén tuvemos ocasión de escoitar o ruido que viña da rúa. Os xuíces e as xuízas vivíamos en torres de marfil, nas que, sin embargo, comezou a chegar o ruido da rúa. En materias que a vos non vos sonan nada loxanas, como pode ser o caso dos desafiuzamentos ou das estafas bancarias institucionalizadas. Tanto non como no outro caso, moitas e moitos de nós tuvemos a oportunidade de comprobar como realmente existía un sistema normativo que daba protección institucional a quen estaba abusando da súa posición de poder fronte a quen tiña posición dele, que éramos as cidadanos e cidadadas que non tíamos outro remedio que consumir produtos como era o caso das hipotecas ou incluso como se nos canalizaba o aforro de instrumentos de verdadeiro expropio de todo o traballo dunha vida. Resulta que cando nos acerca a isto, ve que existe unha lei hipotecaria que ten 60 anos e que todo o mundo, todos os órganos avaliaron en ese momento. Resulta que existen uns bancos que se moven en unha norma legal que os protege perfectamente e, por lo tanto, cando nós, como xuíces e xuízas, recibimos a pulsión social de que están pasando cosas que son injustas, vemos o desamparo de que hai unha lei que os protege, de que hai unha lei que protege a banca e de unha lei que protege ao régimen do oligopolio fronte á situación destas persoas. Isto levanos a non conformarnos con isto e a subir un chazo máis arriba, a entender, a reinterpretar os dereitos fundamentais, que viñan moitos deles incluso de cartas e tratados internacionais e que eran obviados por parte das institucións españolas. Algo que non debemos cifrar como verdadeira corrupción institucionalizada, corrupción legalizada, na medida en que supuña consolidar un sistema económico en contra dos verdadeiros dereitos fundamentais que estaban declarados. Cando se decía e se afirma moitas veces que tenemos dereito a vivenda, resulta que despois existía un sistema hipotecario que nos permitía contar a xente da vivenda simplemente por non realizar os pagos consecutivos cando as circunstancias personais ou laborais non eran atendidas en absoluto por parte de que estaba por outro lado da caixa bancaria. Eso produce unha medida de satisfacción que deu lugar a que moitos e moitos de nós non nos conformásemos con cal era a solución aparente e buscásemos unha solución que fose materialmente xusta. O cal nos valeu, dunha banda, acudir ás institucións internacionais para aprobar o sistema hipotecario español e, de outra banda, supuxo que no ámbito tamén do Poder Judicial, no caso, por exemplo, da reforma que levou adiante o goberno de Gallardón, que quixo levar case estas últimas consecuencias, que os puxese dentro do ámbito judicial tamén unha propia de mordaza como a que a nivel social tuvestes que padecer e temos ainda que padecer todas e todos no exercicio da nosa liberdade de expresión. Por tanto, aquí había un segundo fío. Tiñamos, en primeiro lugar, a constatación de que a xente acudía a nos ante o desamparo que lle producía a actuación dos poderes públicos, ben por o facer, ben por deixar facer das institucións económicas que os abafaban, e, en segundo lugar, non conformes con iso, a reforma legal continua das institucións para evitar que pudésemos expresar o noso disenso, é dicir, para que pudésedes expresar a vosa desconformidade con un sistema que se apoia na forma, pero que tamén se apoia na forza, pero que se apoia tamén necesariamente do consentimento dos gobernados. Resulta que aquí, nos últimos anos, as gobernadas e os gobernados decidimos non conformarnos con eso e encontramos con que o goberno único que fai é taparnos a boca en vez de satisfacer as necesidades que legítimamente estabades e estamos reclamando nas ruas. Digo estamos porque ocupaba dentro desta xente esa doble posición de un lado de garante das liberdades públicas e de outro lado de sufridor desa recorte de liberdades por parte do goberno. Eso produce unha insatisfacción notoria en ter preocupacións sociais e que fai, por tanto, que a silla xa se quede un pouco estreita para seguir traballando. Pero despois, a partir do ano 2010, tive unha oportunidade de entrar a traballar na Asociación Contencioso Administrativa, que, como sabedes, é a que controla a actuación de todas as administracións. Pasei por varios destinos, Madrid, País Vasco, Lugo, finalmente Coruña, e tuve a oportunidade de coñecer como funcionan todas as administracións públicas por dentro. A central, a autonómica, a local, as administracións supostamente independentes, e moitas delas poden comprobar como a actuación por dirección política, non por cuestión dos funcionarios e funcionarias que se integran, tomaba decisións que eran contrarias aos intereses xerais, aos intereses das maiorías que decían servir e, por suposto, non servían como exigibilidade por tal maneira de interese xeral ao que están chamados as administracións e os poderes públicos. Os poderes públicos só se legitiman se sirven os intereses para os que son apoderados.
No caso de que non o fagan, a asociación debe completamente ilegítima. E iso foi unhas cousas que puiden comprobar ao longo de todos estes anos. Que había resolucións administrativas que estaban baseadas en criterios políticos que tenían como finalidade única e exclusivamente maquillar a macroeconomía da administración pública estatal, local e nomeadamente a galega. Todo para qué? Para facer cuadrar isto como se fosen as contas dunha grande empresa, obviando que era o que había por debaixo. E por poñer un caso concreto, en Lugo farteime personalmente, igual que os meus compañeros, fartábamos de recoñecer, o sea, de tirar resolucións administrativas que denegaban prestacións as que tiñan dereito as persoas como consecuencia da aplicación da lei de dependencia única e exclusivamente para que o goberno pudiese decir a fin de ano que lle cadraban as contas. Isto significaba que a xente que tiña dereito a esa serie de prestacións porque non tiñan capacidade para asumir de todas as persoas dependentes que tiñan na casa ou internadas en determinados centros, que se quedaban sin recursos para atenderos con dignidade e ainda non chegando así, daba lugar a que a administración, se a persoa dependente morría durante o procedimento, que lles negasen a legitimación para seguir os seus sucesores dicindo que non tiña nada que ver co falecido. Eso tuvemos que padecer, esa ignominia tuvemos que verla dentro dos resultados dos tribunais. Non digamos tamén a delegación tamén do recoñecemento dos dereitos dos interinos, a pesar de que xa sabían que tiñan a obligación de pagarles os salarios correspondentes, ou tamén no caso da paga onde se produciu unha incautación indebida, e agora o goberno, aínda 15 días antes de comenzar o período electoral, anuncia a devolución dunha cuarta parte como se fora unha concesión graciosa, sabendo que era un dereito das familias dos traballadores da administración pública. Bueno, ao final, un acaba vendo e acaba persuadéndose de que as cousas non pasan porque sí, e as diferencias que suceden na rúa, as diferencias sociais, non son diferencias, non son desigualdades casuais, sino que son desigualdades causais, é dicir, teñen orixe en determinadas decisións, moitas vinculadas teóricamente única e exclusivamente a un azar de carácter económico ou un azar de carácter social, pero que realmente teñen unha vinculación e ben enchufadas por medio da actuación dos poderes públicos, que poden actuar ante unha situación desfavorable de dúas maneiras, atendendo as necesidades da xente ou obviando esas necesidades. E aí cada un ten que retratarse. O goberno galego debe ser retratado ante todos estes anos como se fosen bons xestores porque escalaban determinadas contas da macroeconomía, realmente pretendendo presentar a xestión deste país como se fose unha gran empresa. Unha gran empresa na que, por certo, cando non hai cartos abondo ou cando se xestiona mal o funcionamento da empresa, se bota os traballadores á rúa. Creo que a nosa comprensión do que debe ser o goberno galego e a actuación dos poderes públicos galegos non pode ser ese, senón a dunha grande familia onde, se non hai recursos suficientes, se reparten mellor e non se bota xente da casa. E non se bota xente da casa como forma de falar literal e como forma de falar figurada, porque os índices de inmigración, os que nos leva sometido tamén o goberno galego, tendo en conta non solamente que exixamos a xeración mellor preparada da historia, que iso afectaría a unha parte da poboación, pero non a todas, sino que xeracionalmente seguimos sendo, en termos absolutos, a xeración que máis segue migrando, a pesar de ser tamén a xeración máis cativa da historia. O que nos pon tamén sobre a pista de que existen factores de carácter social e de carácter económico que non son compartibles co resto do Estado no marco da Europa Occidental, sino que teñen tamén causas e consecuencias de carácter endóxeno para o noso país, e que, por lo tanto, unha resposta para ser integral ao fenómeno non debe de ir únicamente en clave de justiza social, sino que a justiza social debe ser combinada precisamente ca clave nacional, para entender con integridade que significa gobernar un país e, por lo tanto, que significa exercer as súas políticas. Exercer un país e gobernar en clave de país que significa, na miña opinión, ter claro que os vínculos, algúns deles son inconscientes, como pode ser o vínculo histórico, o cultural, o vínculo lingüístico, pero outros que teñen carácter consciente, que son a vontade de vivir e de convivir compartindo un determinado proxecto, como é o caso do galego, significa tamén establecer vínculos de solidaridade. Vínculos de solidaridade que significa que entre uns e outros cidadáns dentro da vila, entre as vilas e as urbes, entre as urbes do interior e as urbes da costa, non pode supoñer deixar a xente que pase a vida conforme simplemente as posibilidades que lle veñan por razón de nacemento, porque dado que as desigualdades non son casuais, sino que son causais, temos a posibilidade de decidir nese ámbito, nese ciclo causal, para poder reverter as tendencias e para poder dar oportunidades a todo o mundo dentro da súa terra. Claro, en ese ámbito de reflexión foi no que como cidadán, máis ou menos informado, pero como cidadán alleo a política orgánica, puiden ver o movimento que estaba sucedendo
fora do meu ámbito de traballo, fora do ámbito personal no que máis ou menos se me movía. Que foi ese movimento de sinerxias políticas que acabou converxendo a semana pasada aquí en Vigo no que se deu chamar a Marea Galega. Por que seduce a unha persoa que está fora da política, pero que ten compromiso social e compromiso nacional un movimento como da Marea Galega? Pois por varias razóns. En primeiro lugar, por saber que na dinámica política galega desde un tempo esta parte está producindo unha serie de sinerxias que supoñen o levantamento de muros que hasta este momento pensábamos que eran infranqueables entre espacios de esquerda, como podía ser a esquerda da tradición nacionalista e da tradición republicana e de tradición federalista, e que se encontraban como en cápsulas completamente compartimentadas que non eran capaces de encontrarse, a pesar de que tuvesen uns vectores que os poñeran en común tanto no ámbito social como no ámbito nacional. Isto que como experiencia pode ser ensayada con máis ou menos fortuna en AGE ou en Marea, no que se puxeron de manifesto que había virtudes pero tamén defectos, foi algo que foi pulido, na miña opinión, de forma moi inteligente na Asamblea do 30 de xuño. Por que defectos? Porque todo o mundo, a nadie se lle escapaba que tanto a primeira como a segunda experiencia de coalición deixaba orfo un espazo de participación individual e a falta de posibilidade de establecer novos espacios de colaboración e de traballo a la onde non houvese os partidos que formaban parte da coalición ou ben onde non houvese as mareas municipais que logo se incorporaron. E entón atopamos, ao cabo deste tempo, nunha sinerxia simultánea entre o avance deses partidos nun encontro definitivo coa coexistencia logo das mareas de carácter municipal que tamén estableceron vínculos de traballo, vínculos de compromiso no inmediato, que era o ámbito onde se desenvolvían as concretas mareas, pero que sendo fundamental para establecer os lazos de solidaridade non acababan de comprender ou non acababan de explicar o universo que no ámbito galego supoña a creación dun proxecto de carácter nacional. Por que? Polo carácter municipal de cada unha das mareas. Entón, o artefacto creado o 30 de xullo da Marea Galega supón dar resposta a todo isto. En primeiro lugar, articular un movimento acompasado daqueles partidos políticos que antiguamente solamente se encasillaran por medio ou solamente se acoplaran por medio dunha coalición e agora poden facer unha maior armonía organizativa e unha maior capacidade de traballo conxunto. En segundo lugar, por a posibilidade de que todas as mareas que hasta este momento en cantidade superior a 100 articulaban este país con carácter municipal, pero que eran incapaces de dar unha solución axeitada aos problemas que a nivel nacional era necesario resolver para resolver tamén a vida nos lugares onde estaban constituídas as mareas. E en terceiro lugar, para dar resposta tamén a situacións, falo incluso de experiencia personal, a miña propia irmá que vive en Baralla, un sitio onde non había ni marea, nin había partido, nin había continuidade, non permitía espacio de participación individual. Pois ben, o día 30 se crea unha organización que dá lugar a todo isto, e dá lugar a todo isto a permitir o encaixe de todo isto dunha forma suficientemente flexible e o suficientemente xenerosa como para que todo o mundo se sinta a gusto no traxe. E digo isto porque os partidos que integran neste momento a Marea Galega non teñen por que renunciar a existir. Admítese a doble militancia, admítese a consistencia de proxectos organizativos ou políticos diferentes, sempre con unha serie de puntos mínimos en común. Como non vai haber puntos mínimos en común? Como non vai existir un paz, pan e terra necesarios para sair adiante fronte a situación a que nos ten sumidos o Partido Popular? Claro que ten que existir e claro que existe. E o que sucedeu o día 30 é algo que casi chega ao terreo do máxico na medida en que conseguiu aunar todas esas sinergias. Para un cidadán que ve isto desde fora, agradezo moito sentir falar de Galicia con paixón e agradezo moito falar de política. Me temo que levamos demasiados meses sin falarmos de política. Telo acento o pragmatismo e telo acento a nova política e a democracia radical e a transformación. Eu vou votar por ti nas primarias, espero votar por ti para gañar as eleccións autonómicas, pero como eres suizo, che vou pedir clemencia. Vouche pedir máis que un bálsamo, un placebo. Ponte no meu lugar, teño 59 anos, eu son firmante da Marea de Vigo, son firmante da Marea esta galega, son inscrito en Podemos, non sei ainda cantas cosas me quedan por firmar para que isto estoupe unha puta vez antes de que eu morra. Pero dime, ainda que sexa un placebo, dime que non foi verdade, ou que non vai volver pasar,
este barullo, este desconcerto no que estivemos. Levamos meses discutindo se partido instrumental, se coalición, falando de calquera cosa menos de política e menos de Galicia. Eu revisei toda a literatura revolucionaria que se pode revisar, a primeira, a segunda, a terceira, a cuarta internacional, e aparece moitas veces o concepto de unidade popular, pero o de partido instrumental dá-me a impresión que inventamos nós aquí un chanzo máis na creatividade dos galegos. Entón, dime que eso que non pasou, xa sei que pasou, pero que non vai volver pasar, e sobre todo dime que non vai pasar algo que outro día veía con pavor. É dicir, temos altas posibilidades de que o PP non saque a maioría absoluta. Pero tamén temos altas posibilidades se un colle, hasta onde se poden coller os resultados dunha enquixa de sondaxe, que son con toda desconfianza e sospeitas que levantan as enquixas. Pero sí é certo que unha determinada fragmentación do voto alternativo PP pode crear unha situación na que, mira ti por donde, estaríamos convertindo a Fernández Leiceaga, que xa non é moi espabilado, pois estaríamos convertindo en Pedro Sánchez, pois no centro dunha mesa, e por ali estarías ti tratando de negociar unha vicepresidencia, estaría Carme Santos, estaría Ana Pontón, a compañeira do Bloque, é dicir, dime que non vai pasar eso, dime que con mesmo empeño que debiches poñer para pasar todo ese tormento de oposicións que pasaches, que vas poñer para que eso non pase, para que reine o sentido común, e desde logo, como van a dar ese placebo que va a ser o piloto. Moitas gracias. Bueno, desde logo, por mí non vai quedar. Digo, isto non é unha forma de falar, no sentido de que desde que tuve unha oportunidade de falar en público, porque claro, ata que colguei a toga non pude facelo, a pesar de as miñas ideas de antes, pero desde que tuve unha oportunidade de facelo, e xa desde a primeira comparecencia, dixeno, se queremos na confluencia, se queremos neste proceso de unidade, é necesario comprender que como proceso é unha tarefa inacabada, e como tarefa inacabada non podemos darnos por satisfeitos se non está todo o mundo dentro, todo o mundo que debe de estar. Falo isto, por exemplo, en relación, me preguntaban tamén, fixen declaración nos medios estes días, en relación, por exemplo, a Podemos, é dicir, a necesidade de que Podemos este integrado no proceso de confluencia na medida en que este é o seu lugar natural, a súa casa natural, que, bueno, coñecemos tamén de primeira persoa, de segunda seguramente, como a organización xa está traballando dentro, moita xente leva traballando desde o principio nas mareas municipais integrada e agora, desde logo, por unha cuestión que é allea completamente ás bases de organización, un divorcio sería algo traumático, non? En ese sentido, eu ainda confío, me preguntaba a xornalista se tiña algún dato que non pudese dicir, pero reitero o que lle digo a ela, confío, ainda temos horas, ainda temos tempo para que dentro dese escenario que dimos nunha mesa con moita xente, haxa xente que estea previamente posta de acordo para que o proceso de confluencia abarque plenamente as súas legítimas aspiracións. E digo isto tamén porque a creación do partido, que a mí non me gusta chamar instrumental, na medida que, como xurista, sei que non existe tal figura, entonces, pero sí que existe un partido, unha organización que aparte ainda non ten nome, por certo, pero que a mí me gusta chamar tamén Marea Galega, é dicir, vos vedes que eu teño criterios para as cousas, non? Despois de cosa que sean compartidos ou non, pero eu creo que mellor que a denominación que mellor pode comprender este fenómeno non é Marea, senón Marea Galega, non? Pois para que a Marea Galega é suficientemente flexible e xenerosa para que todo o mundo colla dentro. E eu, claro, fago esa chamada de atención e non feito estes días con xente tamén de Podemos que pode ter máis ou menos vinculación ca dirección, no sentido de dicirles, vamos a ver, tuvemos un acto de xenerosidade colectiva na que todo o mundo cedeu un pouquiño en pro dun ben común que nos vai dar un resultado que non porque vai a ser premiado electoralmente, que tamén, sino porque queremos isto. Vamos a ver, se nos queremos este rollo da unidade popular, como non vamos a querer o rollo de poder traballar xuntos? Entonces, claro, eso ten que ter unha vertente organizativa que para aproveitar mellor as sinerxias, é dicir, para ser máis eficaces, e en eficacia iba tamén o que tú comentabas, o que nos
viamos, tú e eu non nos podemos tirar dos pelos sobre o que fai sondaxe, non, cos datos que pretende proxectar, pero sí que, claro, nos pon aí sobre a lanzadera que, wow, un tripartito sería terrible. Ben, eu creo que todo iso é posible rematar con él, porque a Marea Galega permite que Podemos, igual por estas organizacións, sigan existindo dentro, sin necesidade de renunciar a marca, sin necesidade de renunciar a organización, sin necesidade de construir en paralelo tamén os propios círculos para poder achegar tamén elementos de debate aquí. Por eso, repito o que dixen antes e o que agora como placebo, pero que pretende ser un remedio eficaz, non solamente psicolóxico, sino tamén químico, e é que todos collemos aí dentro que as portas están abertas. E o feito tamén o temos demostrado no feito de que durante estes días se están producindo novas entradas, novas adhesións, novos encontros para dentro da Marea que no propio día 30 non se produciron. Por que non se produciron? Porque a xente pensaba que non íbamos, que non íades ser capaces de lograr o que se logrou o día 30, que era alumear ese proxecto. Eu creo que eso en si mesmo é un ben valioso. Por que é un ben valioso? Porque é un instrumento de eficacia social e de eficacia política. E a construción dunha dinámica política galega ou a constatación de existencia dunha dinámica política galega propia, diferenciada de outros ámbitos do Estado, eu creo que é algo que a dirección, por exemplo, de Podemos xa está entendendo perfectamente e que a mellor chegou, non digo que chegase tarde, porque desde logo a construción da Marea Galega tampouco que fose un camiño con moita, o sea, hasta ahora con moita construción tranquila, senón máis ben casi chegamos, como decía Martiño Noriega, ao final porque nos gusta o rock and roll, non? Entón, claro, eu creo que respetando os ritmos internos de cada quen, veremos, sin dúbida, como esa mesa non vai ser tan fragmentada como a día de hoxe. E en segundo lugar, tamén porque entendo que a Marea Galega como espacio de encontro político do próximo, eu creo que tranquilamente podemos afirmar que do próximo decenio, eu veño aquí porque creo neste proxecto, e non creo que isto sexa un proxecto simplemente electoral. Eu creo que isto é un proxecto de construcción de organización política e un proxecto de construcción de alternativa social articulada alrededor deste proxecto que vai ou debería de ir para largo. E cando digo isto, digo porque hai unha cousa que a mí me chamou moita atención e que foi limado porque era unha cousa que non estaba clara no momento preconstituinte, pero que para mí foi definitivo para lanzarme a esta piscina, que foi o tema de que se viabilizase unha extensión territorial de todas as mareas. É dicir, o que eu comentaba antes da miña irmá non é unha forma de falar, tamén é un compromiso real. É dicir, para mí que a miña irmá que vive nunha aldea de 2000 habitantes onde o PP ten 7 de 8 e ele agora, en régimen de autoconvocatoria, con outras dúas persoas, poda montar a Marea de Baralla, e esa Marea de Baralla estea debaixo do paraguas da Marea Galega, da que formades parte tamén a xente de Vigo, da Coruña e de Ribadavia, é un artefacto espectacular. Entón, bueno, eu creo nisto e non o vexo como placebo, o vexo como verdadeira química capaz de aglutinar a toda a xente. Ademais, ainda temos 5 horas, hai marxe de eso. Pablo. Sí, eu vou procurar para dar a que todo mundo poida falar. Eu simplemente teño unha pregunta que é a seguinte. Está vostede disposto a erradicar a delincuencia mafiosa e os casos de acoso moral, sexual, criminal, laboral, se chega a ser presidente da Xunta? A resposta evidentemente sí. En primeiro lugar, por un mandato ético do propio Código Ético do Partido que nos obliga a comportarnos rectamente, non? E conforme a todos os valores que están afincados nunha tese de defensa radical de igualdade entre persoas. E en segundo lugar, porque ese compromiso nunca pode ser simplemente o compromiso do propio ser, sino o compromiso co conxunto que un lle rodea. É dicir, o compromiso ca ecoloxía, igual que o compromiso ca igualdade de xénero, igual que o compromiso con calquera loita, empeza por un mesmo, pero non acaba nun mesmo, non pode acabar nun mesmo. Por iso creo que é algo que evidentemente non podemos tolerar nin nas nosas filas, nin en aqueles lugares onde proxectemos calquera tipo de capacidade de decisión. Logo, sin dúbida ninguna, toda a erradicación deses males que tú afirmas aí, eu creo que será, desde logo, sin dúbida ninguna, unha das miñas intencións, non? Sí, boa tarde, gracias por dar o paso.
coa cabeza e co corazón. En primeiro lugar, só quería clarificar unha cuestión, que Marea de Vigo se constituiu como partido instrumental. E aquí traballan compañeiros e compañeiras de distintas forzas políticas e non lle preguntamos de onde van ni de onde ven. Digo, clarificar isto porque isto é unha realidad concreta, non é abstracta. Digo, alguén terá que explicar porque certo tipo de procesos neste momento pois non o repiten como aquí en outro lugar. En segundo lugar, me dá a oportunidade que o 9 de agosto, que hai 71 anos, digo, para que non nos esquezamos o tema da memoria histórica, foron bombardeadas o 6 e o 9, dúas cidades do mundo, pola suposta democracia, donde prácticamente estaba rematada a Segunda Guerra Mundial, e como esa mesma potencia foi derrumbando países enteiros como Yugoslavia, esnaquizando en 20.000 anacos, que por certo acaba de salir unha sentencia de La Haya exculpando a Milosevic, sabedes, que foi morto en extrañas circunstancias na cárcel. Digamos, como Afganistán, todas as dictaduras de Latinoamérica, Irak, Irán, Yemen, ahora Siria, e eu non nos esquezamos de isto, porque estamos no mundo ahora. Vai a pregunta concreta, como xa sabes, vai a producirse case un ano, nos mobilizamos cerca de 300.000 persoas en torno a un supermercado sanitario que, por certo, si queredes cortarnos o pelo, prepararnos o pelo, se acaba de inaugurar a peluquería do Cunqueiro. Me fago un pouco de publicidade, verdad? Eu teño unhas pequenas accións aí e teño que... hai que vivir. Entonces, e como sabes, que a través dunha iniciativa parlamentaria de AGRE, e agora vai a continuar, que é a reversión do hospital, e ti como persona profesionalizada ou contencioso administrativo, unha vez, o digo para non enganarnos a nós mesmos, unha vez que planteamos a reversión, cales son as dificultades reais no entramado xurídico administrativo que podemos ter como ciudadanía, como ciudadanos, como usuarios e como forza política. En relación ao primeiro, en relación ao tema do partido instrumental, efectivamente, a pedir o instrumental é un pouco unha forma de chamar a atención sobre unha forma de traballo flexible dentro da organización. Entón, nese sentido, pues, nada que presentar o feito de que se chame instrumental esa forma de organización política. En relación ao segundo, os 71 anos de Hiroshima e Nagasaki, mira, o tema, na miña opinión, ten tanta actualidade como a seguinte. Outro día vivimos un conato de golpe de Estado en Turquía, e entón, claro, se producía a tensión para que viviu isto así un poquinho como espectador en relación aos medios de comunicación, dunha tensión entre dous desexos, non? É dicir, o desexo de que a democracia continuase nun país como Turquía e o desexo de que os valores laicos que propunaba o suposto golpe de Estado permitisen facer máis viable a democracia dese país. A onde vou con isto? Vou con isto, tamén fía co tema de Estados Unidos, que unha democracia non é só ser democracia porque seña unha regla de maioría. As democracias son democracias cando se dedican a realizar valores. E no campo da realización deses valores que a sociedade se dá para traballar conjuntamente e para convivir e para vivir mellor, se utilizan reglas de maioría e minoría para que en cada momento haxe un goberno que realice eses valores. Pero deixando claro que o feito de existir reglas de maioría e de minoría non nos permiten, na miña opinión, falar procesos de democracia. Por iso tamén, claro, cando se bombardea en nome da democracia, ou cando se mata en nome da democracia, ou cando se mata ou cando se reprime en nome da democracia, realmente se demostra que non existe democracia. Esa é a miña posición con relación non solamente aos Estados Unidos de fai 79 ou 72 anos, sino tamén con relación ao que coetáneamente está pasando con os casos que comentas ou co as tan manidas primaveras árabes, que supuxeron tamén a posta de efectivos de carácter militar a favor desas revoltas para dar lugar a novos regimes de opresión. Finalmente, con relación ao tema do supermercado que supón o hospital, que non é, lamentablemente, unha cuestión que veña de agora, que seña simplemente o Álvaro Cunqueiro, sino que tamén, bueno, como usuario do Google Lugo, tamén teño o mesmo luxo de poder ir ás peluquerías e poder facer este tipo de actividades completamente privatizadas dentro, non solamente as de carácter comercial. Dúas notas en relación a isto. En primeiro lugar, para mí, hai unha cosa que ten que quedar moi clara e que temos que ter moi claro tamén a hora de afrontar o debate sobre as privatizacións, non? E é que cando a dereita nos vende que hai que privatizar porque o Estado ou a Xunta, non?
O Estado é o peor xestor, por eso hai que privatizar. Home, é curioso que quien está gobernando diga o Estado é o peor xestor. Home, se te tes por mal xestor, vaite, que xa habrá que nos faremos mellor. Eso en primer lugar. En segundo lugar, non deixa de ser curioso que aproximadamente o 90% dos casos de corrupción que tuveron lugar nos últimos 10 anos estean ligados a procesos de privatización, onde se malvende ou se malvendeu o patrimonio público ou se malvende a forma de prestación do servicio público os amigos e as amigas que son da xente que está gobernando. Por lo tanto, dos chanzos importantes a saber. E en terceiro lugar, ese terceiro mito de que a privatización faise en áreas de eficacia dá lugar a precarización do servicio e a precarización da relación laboral entre os traballadores e as traballadoras do servicio privatizado con relación ao servicio que prestan. E dá lugar tamén a que é algo que temos que ter tamén moi claro, se os cartos son os mesmos e eu pagas unha empresa e tes 100 e tú con 100 podías gestionar, pero ya ten outro para que gestione e esa persoa que gestiona ten que levar o beneficio industrial, que é ao mellor do 37%, resulta que tes un 27% menos de capacidade de prestar o mesmo servicio de pagar salarios. Logo, onde está o negocio? O negocio está, pero para uns poucos. Ben, cales son os retos do rescate dos servicios públicos? Esos están en función de cada caso concreto de como se realizase a encomenda da xestión do servicio de carácter privatizado, é dicir, hai unha serie de contratos en vigor, rescatar o servicio antes de que remate o contrato de xestión, en algúns casos ten custo. Chamo a atención tamén isto, porque a veces ten custo porque a cuantificación da indemnización por rescate de servicio non sempre é a integridade do que espera o concesionario como tasa de lucro que vai obter ao longo de toda a vida económica, sino, en algúns casos, no beneficio demostrado que se perde ou dunha proxección sobre unha porcentaxe do beneficio esperado. Digo isto tamén porque a veces hai un mantra que se nos repite tamén para disuadirnos de seguir con este discurso de decir que como hai que pagar a totalidade do que resta para poder rescatar, eso fai ruinoso o rescate do servicio. Bueno, isto non sempre é así. No caso concreto do Álvaro Cunqueiro, igual que en outros ámbitos de carácter sanitario, existen diferentes contratos administrativos, cada un deles que está sometido a unhas condicións particulares. Sempre un rollo isto que estou faltando. Pero, bueno, é unha forma tamén de explicar como vexo isto. Creo que, en primeiro lugar, o primeiro que habería que facer unha nova xestión dos poderes públicos xa netamente máis de unha organización como a nosa que gobernase en toda a ciudadanía sería frenar absolutamente en seco os procesos de privatización, que hai algúns que están previstos para o seu desenvolvemento paulatino, por tanto, a participación completa aí, e en segundo lugar, en relación a aquelas concesións que vayan vencendo rescatadas, o sea, simplemente xa non renovadas, senón incorporar ao sector público, e en relación a ese terceiro tipo, que serían as que todavía están vigentes, como que falta moito para vencer a vigencia, estudiar caso por caso cal sería o custe real do rescate no momento, non? Porque eso tamén nos levaría a que tener en conta que os orzamentos son infinitos, pois a mellor non poder rescatar todo de golpe, non? E a mellor necesidade de ser vencendo algunhas concesións para poder facer o rescate. Eso é como eu vexo a título particular e como profesional que ten reflexionado sobre isto, non? Sin perjuicio de que me consta, e isto tamén quero deixarlo tamén apuntado como algo importante, que a organización, desde que comezou a andar o partido o día 30 de xullo, creou un grupo de programa que está traballando en todas as frontes dunha forma, moi complexa e moi completa, a pesar de ser o mes de agosto, aunque, por certo, tamén nos convidan que nos sumedes, e haberá cauces de participación durante este mes e durante o mes que ven para facer achegas e armonizar un programa por unha razón, e en que, fronte a esa primeira etapa que comentaba antes de indignación, esta segunda etapa de compromiso requiere non quedarnos na consigna de indignación, porque a consigna de indignación e a consigna de compromiso son consignas diferentes. A nós basta nos decir en fase de indignación para chamar a xente á rúa e para tomar conciencia do que está pasando, e decir, as casas para a xente e os bancos ao servicio da xente, por exemplo. Sin embargo, non nos vale isto como discurso acabado para gañar unhas eleccións, porque nos falta a fase de compromiso que sería establecer cales serían as súas medidas concretas para recuperar as casas para a xente. Digo isto tamén porque temos un inimigo moi poderoso e moi ben preparado desde o punto de vista mediático e desde o punto de vista do DOGA, que nos vai sacar con moitas armas que vamos a ter que saber sortear. E digo isto porque, por exemplo, en materia de desafiamentos, durante o ano 2016 e durante o 2015, o Goberno aprobou normas, algunhas con rango de lei, para tutelar determinadas situacións en relación á precariedade da vivenda ou en relación aos desafiamentos.
O ano pasado chegou un acordo ca Sareb, o Banco Malo, para poder chegar a determinados convenios para a cesión de vivendas. Chegou fai 2 anos un convenio co Consello Xeral do Poder Judicial na mesma materia, en materia de justiza gratuita. E entonces, cando nos decimos as casas para a xente, nos contan todo isto e nos quedamos mirando. E entón, que pasa? Nos, como Marea Galega, non temos nada que decir a isto. É dicir, resulta que o PP asumiu os postulados que os indignados e as indignadas decíamos na rúa que había que facer por relación, por exemplo, na política de vivenda. Se non temos un equipo acabado de traballo e de habilidade política, non sabremos que contestar. Pero sí que sabemos que contestar, porque sabemos que esas leis non tuvieron desenvolvemento normativo, sabemos que esas leis se aprobaron sin memoria económica, sabemos que esas leis non deben lugar a órdenes administrativas para poñerse en práctica, e sabemos que a eficacia foi simplemente simbólica e propagandística, porque sabemos cal foi a incidencia real. Eso é o que temos que decir. E a construcción de discurso ven, en primer lugar, desenmascarando a mala xestión do PP así, e en segundo lugar, sabendo construir, establecendo, por exemplo, como habería que desenvolver esas leis, como teria que ser o traballo administrativo, ou que fondos habería que poñer para poder facer eso real. Ben, pois nós tamén temos a xente traballando. Digo todo isto tamén porque bueno, é importante que socialicemos non solamente xa daqui as eleccións autonómicas o discurso da indignación, sino tamén o discurso do compromiso, que significa saber combater con habilidade toda a propaganda que está habendo en prensa. Estos días, bueno, levamos meses un goberno anunciando millóns ao Banco Morro como se aquí non houvese mañá. De onde sale ese dinheiro? Por que non se fixo eso todo antes? Ben, temos que saber desenmascarar todo eso, e eu creo que neso, a partir da semana que ven, ca comisión de programa xa poñendo en circulación argumentario e poñendo en circulación medidas de goberno, vamos a ter eso solucionado. Teño que decir que na proximidade gana moito, o sea, que conta co voto, porque non cabe dúbida que cando se fa unha entrevista, cando te corsetan unha serie de preguntas, a resposta sempre está condicionada. Aquí se nota que falases sinceramente, vamos así. Eu que si quería preguntarte de que voto de menos, porque na descripción que se fai da situación, tanto incluso o PP ou a propaganda de FAI, falase de falta de recursos na Xunta, que non ten recursos, etc. E a mí me parece que eso procede única e exclusivamente que o mundo, non só Galicia, non só España, non só Europa, que o mundo está atrapado por un gran oligopolio financiero que é o que decide como se pone dinheiro, onde está escondido, por onde vai, que se vai con él, que se desvela. E, sorprendentemente, os políticos están saladinos, a prensa condicionada, e parece que non tampouco. Entón, a mí me parece que ese é un tema primordial para os cartos que nos controla. Por que é a banca privada que decide o valor do dinheiro, a emisión do dinheiro, a custodia do dinheiro? Por que nos estamos deixando engañar e roubar? Porque o que sí se oye moito, se fala moito, que penso que teníamos un pouco máis de presencia, é o ruido. Cando aquí, porque paramos, cando o sentido, o fin e a causa é bastante tremendo. Entonces, me parece que é despois, como se ve, tamén se parece unha pregunta en canto que eu creo que hai un gran escándalo, hai un gran roubo sin resolver, que é o roubo e a usurpación das caixas de ahorro, que era unha banca popular, que era do povo, que era un patrimonio que era noso, porque nadie puso os cartos aí, e que de repente desaparece e que non se sabe nada. Se chegaron a pelear en Europa, se chegaron a recurrir a Fiscalía de Corrupción, miles de firmas se presentaron con eso, e todo foi calado e sentenciado. Incluso nos sentimos un pouco desamparados en canto a abogados, porque nos creíamos que había que simplear, pero non hai nada que fazer. E depois, por último, lanzando un pouco de Iglesias, que fixe unha mención sobre todo este rollo de partidos, de que non sei canto, eu creo que a Xunta, como elemento de goberno de Galicia, como elemento que de alguma maneira ten que favorecer a vida dos galegos, tiña que poñer en marcha unha organización de asambleas populares controladas, o sea, asambleas populares e abertas que serviran de instrumento de interpretación, de conexión de os políticos, dos partidos políticos, incluso a través das asambleas, podrían
Mira, con relación ao primeiro que comenta sobre a posición dos poderes económicos, eu antes de que abordaras o tema das caídas de foros estaba apuntando eso como un dos exemplos, non? É dicir, o goberno galego, no ámbito que ten agora a situación, se cadra non podería resolver todo, pero sí que podería facer unha cousa que é a que deixou de facer durante todos estes anos, que é defender os intereses productivos galegos por riba de calquera outra consideración. E digo isto, por exemplo, claro, eu apuntaba aquí a defender a loita contra a descapitalización financiera, entre outras cousas, porque é a descapitalización do aforro galego, por medio do que sucedeu por medio das caixas, e ademais, o que sucedeu despois de terse inxectado dinheiro público que se inxectou para reflotar a Caixa Galicia. A diferencia, por exemplo, incluso, é dicir, a deixadez, o desleixo, a incapacidade, ou vai saber que outros motivos do goberno Feijóo foron tais que, por exemplo, incluso fronte a Bankia, que era un caso de igual de ineficacia, de igual de bancarrota, de xestión do aforro público, Esperanza non tuvo moita conta de que, despois da intervención da Caixa, a Caixa quedase en maus locais, e que non fose vendida ou mal vendida como pasou aquí con relación ao seu grupo venezolano. Entón, quero dicir que incluso nin en relación a eso, nin en relación ao máis próximo, o goberno foi capaz de deter iso, como tampouco foi capaz de deter o feito de que a P9 no seu momento fose vendido un fondo de pensións para facernos todavía máis difícil a posibilidade de acceder xa non solamente por título de competencia, senón para poder levar a cabo o seu rescate, non? É dicir, hai unha falta absoluta de vontade de intervención con relación aos grandes poderes económicos para poder reverter a situación. E eu creo que, efectivamente, a función do goberno galego e da Cámara Legislativa Nacional deben de ser outras. Deben de ser outras, refírome a que incluso nos ámbitos onde existe competencia debe de exercerse, e onde non existe competencia, o que debe facer é exercerse presión de carácter político para que as cousas non señan como eses poderes oligopólicos que ven que señan, non? Falo tamén relacionado con isto, por exemplo, a que a tan maneira a veces a necesidade de existencia dunha banca pública galega, é dicir, convertir o IGAP en un verdadeiro ICO, ainda que seña como un banco de investimento de carácter productivo, para que a falta de capitalización para determinados investimentos por parte de iniciativas máis ben populares poden ter lugar, algo que hasta agora non foi nunca unha prioridade dos poderes públicos. E finalmente, en relación co que comentas da Xunta, de que a Xunta promova de alguma forma xeitos de participación popular na propia configuración das políticas ou na propia avaliación dos resultados das políticas, iso é algo que nos documentos fundacionais do 30 de xullo se aprobou. Por lo tanto, vai ser unha liña de acción política do goberno que a partir do día 25 de setembro teñamos a oportunidade de montar. Por lo tanto, acostumbrádemos a que as asambleas non vayan a ser solamente de falar entre nós, sino de falar entre nós ca xente que dos nosos estea gobernando primeiro, para nunha primeira fase facerlle propostas de actuación e nunha segunda fase facer propostas de avaliación. De como se teña que articular concretamente eso, creo que se debería de producir unha modificación. Por exemplo, existe unha lei de participación cidadá e esa lei habría que modificarla para establecer mecanismos máis áxiles de participación, non solamente establecer unha sorte de ILP autonómica que permita formular iniciativas de carácter legislativo, sino mecanismos de participación no momento da proposta previa e no momento tamén de avaliación da xestión. Eso é, por lo tanto, como eu percibo esa avaliación programática aprobada o día 30 é como encardinada, por exemplo, nunha lei que se está vixente a día de hoxe. Temos ainda 3 palabras máis pedidas, entón pídovos que de momento non se pidan máis palabras e logo cando estas 3 estean resoltas nos vemos un pouco como nos tempo. Kiko. Sí, eu quería falar de competencias. Quería saber que competencias votas que falta que non se negociaron no centro pelino, porque non houve intención por ninguna das partes, cales votos se falta, cales desenvolvería. E despois, cales outras que levarían a tratar de desbordar semantes e a empezar a posibilidade de non usar. Cales non caben dentro de semantes e que te gustaría avanzar. Sí, que te gustaría avanzar, Sí, en relación ás competencias existentes ainda non executadas, o Estatuto de Autonomía eu sinalo dúas por o seu carácter
simbólico pola súa capacidade de articulación territorial. En primeiro lugar, o artigo 27 do Estatuto de Autonomía, por exemplo, prevé un papel para a comarca que non foi nunca abordado en seriedade na historia da autonomía. Refírame a que a comarca foi concibida cando se aprobou a lei do 97 simplemente como un ámbito de actuación das administracións públicas para facer investimentos, pero non se concibiu como unha verdadeira forma de articular o espacio territorial a la administración de carácter local. E digo isto porque a día de hoxe a necesidade de articular espacios de cooperación intermunicipal destos posibilidades que estamos escutando estes días sobre o rumbo da creación da área metropolitana, esa é unha das vías, pero como formas de articulación do territorio, a comarca como marco no que establecer a futura administración local. E digo isto tamén por unha razón, porque a Unión Europea obrigoulle a Portugal, a Italia e a Grecia a unha fusión de concellos, e o goberno cada X tempo nos vende unha fusión de concelliños completamente aleatoria, completamente arbitraria, sin ningún tipo de criterio, simplemente para os concellos fusionados o feito de recibir subvencións por fusionarse, o cal é absurdo, porque se se fusionan concellos debe de facerse para facerlos viables, non para facerlos subvencionados. E, por lo tanto, a competencia sobre a estruturación comarcal do país debería de ter como horizonte o establecemento dunha verdadeira política de ordenación territorial que supuxese a racionalización dos recursos e dos investimentos en materia de ordenación do territorio e de establecemento de infraestructuras de carácter tamén económico. Falo disto, por exemplo, porque é necesario comprender na súa totalidade unha política, por poñer unha moi básica, de polígonos empresariais. Aquí houve un tempo no que simplemente para poder levar a cabo compraventa de votos se poñían parques empresariais alá onde Cuiña decía, pavimentame José Cuiña, decía a canción, sin ter en conta ninguna cales eran as necesidades, cales eran as posibilidades, como se debían de relacionar os novos polígonos industriais cos xa existentes e conectar a ausencia de solo co solo abundante, por poñer un exemplo. Entón, todo ese tipo de necesidades, como tamén a necesidade de planificar racionalmente as infraestructuras e non duplicar as que xa existen, por exemplo, agora concebir unha nova autovía en paralelo a AP9 resulta bastante absurdo tendo en conta que podría ser moito máis asequible simplemente o rescate da autopista, por caso, sin que se fixese unha invasión do territorio casi en paralelo a que hoxe en día existe. Isto, por exemplo, son competencias que están dentro do Estatuto de Autonomía e que non foron desenvolvidas. Outra que, por poñecho un exemplo dunha que non estea no Estatuto de Autonomía, foi a que dixen antes. Teño algo de tema co tema do tráfico marítimo, porque no seu día colaborei na Universidade con o Departamento de Economía Aplicada de Económicas no tema das consecuencias ambientais e as consecuencias civis de como estaba articulado o régimen da responsabilidade civil por danos causados por hidrocarburos. E ali víamos, entre a xente que traballamos nos equipos multidisciplinares, como a ausencia de competencias na materia fora determinante de converter o que era un accidente nunha catástrofe. Entón, para mí é fundamental e estratégico para este país asumir esas competencias xa dotadas de poder económico xa e o establecemento de toda a rede que vai a estas áreas de protección de seguridade marítima xa, porque senón nos vamos a encontrar co que sucedeu naquel momento, é dicir, que os remolcadores non están a disposición, sino que están traballando, están navegando por o Mediterráneo, como pasou, por certo, no inverno, cando tuvemos a amenaza dun novo encallamento, o buque de salvamento, como o servicio está privatizado, non se encontra a disposición na costa galega, sino que está facendo outro tipo de servicios hasta 1.500 ou 2.500 km de distancia, co cal, cando dá chegado aquí, a catástrofe xa está consumada. Quen dice eso, dice, por exemplo, o establecemento dos puntos de aloxamento de barreiras anticontaminación. Ainda a día de hoxe se produce un novo sinistro, o grosso das barreiras, que hai pequenos depósitos na costa galega, hai que traer o grosso delas desde Holanda. Necesitamos competencias para poder facer ese plan de emerxencia de contingencia marítima algo real. Porque senón, e aparte, por máis que teñemos que facer un investimento de cartos, senón o que nos demostra a catástrofe, como demostraron as empresas que saliron fainada, é que as perdas por un accidente como o do Prestige se cifran en 4.000 millóns de euros, 4.000 millóns de euros recoñecidos pola Abogacía Xeral do Estado. Sabedes que o Departamento de Economía Aplicada chegou aos 8.000 millóns de euros. 8.000 millóns de euros que é prácticamente o orzamento da Xunta para todo un ano. Ben, necesitamos peremptoriamente acadar a competencia sobre esa materia. E me dá igual se é das 250 das que cabe dentro do régimen de transferencias
superar o marco, non? E a mí, nese sentido, para mí esas dúas serían dous exemplos prácticos de cousas que hoxe habría posibilidade non está, ou daquelas nas que, desde logo, non habría posibilidade, habería que superar o marco de autogoberno actual para conseguirlas. Para mí sería algo absolutamente indispensable, non? Despois tamén, con relación a que outras competencias as que poderíamos estudiar, eu creo que a capacidade de dicir directamente dentro do ámbito da Unión Europea para exercicio de competencias que son do sector estratégico e poder negociar directamente, por exemplo, asuntos ligados ao tema da construcción naval, onde hasta ahora temos que falar un pouco o Estado e por medio do Estado se exercen a nosa competencia, mentras que noutras competencias sí que temos a posibilidad de dicir directamente. Eu creo que sería un marco por o que merecería a pena loitar e por o que merecería a pena poñer en a mesa unha modificación do marco xurídico político, sin dúbida alguna. No ámbito do País Vasco, por exemplo, quería saber a tua opinión, como soísta, do que está querendo facer con Otegui, non? Con Otegui con Tricondena, por ser un dos líderes da construcción da paz da Chaco de Euskadi. O sea, a sociedade española meteu unha persoa na tarea de valer a paz no País Vasco. E agora trata de buscar a tua opinión, trata de inhabilitar, claro, iso non é construir ou axudar a construir a paz no País Vasco. Sí, non sei se é moi comprometido para ti. A ver, é comprometido, pero non ten ningún problema en dar a miña opinión. Eu creo que, efectivamente, o que foi o que se chamou o caso Bateragune, que era o establecemento dunha alternativa que supoñe, efectivamente, unha vía política para rematar a violencia armada, que, por lo tanto, nese proxecto, e quen sabe realmente o que estuvo pasando aí dentro sabe que a figura de Arnaldo Otegui, dentro do mundo da esquerda abertzale, era unha figura moi controvertida porque él se definía a sí mesmo como socialdemócrata e, por lo tanto, dentro dos sectores máis duros da esquerda abertzale, él era visto como un revisionista, como un traidor. Entonces, claro, ainda que moitas veces no gran discurso público eso non trascende, sí que é certo que dentro da sociedade vasca a imaxe de Otegui sempre foi desde nos últimos anos a alguén que pulara por unha vía que rematase ca violencia, non? Neste sentido, creo que foi unha torpeza por parte do Estado non permitir que esa vía tuvese o seu curso ordinario e o empeño continuo en poñer atrancos para que iso se pudese realizar. Eu creo que eso retrasou o final da violencia, o cal foi unha mágoa no sentido de que evidentemente todo o ambiente de convivencia no País Vasco cambiaba e cambiou radicalmente desde o momento en que ese feito se produciu. A mí, ademais, non sei se me preguntaba sabendo isto ou non, pero traballei no País Vasco no momento en que se anunciou o cese definitivo da loita armada e foi algo tan espectacular, é dicir, o cambio que houve, o cambio social que houve, o clima de liberdade que se respirou, pero por todos os ámbitos sociais, a pesar de que xa había unha tregua, é dicir, dar ese paso, e a xente, moita desa xente recoñeceu en todos os actores a xenerosidade de poder chegar a ese punto de encontro. Como creo que está acabando todo isto, ou a situación en relación con Arnaldo Otegui? Pois, a lei establece que despois de que un remata a condena de prisión sigue tendo un período de inhabilitación. Entón, nese sentido, o Código Penal é o que establece. Considero que iso é xusto ou injusto. Eu considero que o importante neste momento é que unha opción política que xa non defende de forma ninguna a loita armada teña a capacidade de participar en política plenamente. O feito de que teña unha persoa que simbólicamente abandeirou esa nova situación e que agora non pode concorrer o proceso electoral, pois é importante que a xente poda ter un partido de referencia no que confiar para avalar esa tese precisamente, non? Eu creo que máis alá de que seña unha situación injusta, así que o creo, con relación a Otegui, é importante que a xente poda expresar tamén a súa opinión con relación a unha reacción política que poda votar na medida que refrenda ese resultado dese proceso político, sin deixar de recoñecer efectivamente esas cosas. Incorporei na Asamblea do 30, teño un pasado político de militancia de moitos anos, nos últimos 2 anos bastante activo, son
respecto que está pasando en Vigo, un tema moi sensible e ademais que creo que conseguimos trasladar a ciudadanía e que a ciudadanía é consciente da situación na que estamos, por moito que non teña todo gusto e que teña que ter o Partido Popular, temos que conseguir que o teña. Pois ben, creo que con respecto que tanto a Álvaro Cunqueiro, que é un elemento máis do deterioro da sanidade pública, pero o importante realmente é o cambio de modelo, o cambio deses valores que defendemos da sanidade pública aos valores do mercado. Dentro desos valores do mercado, a privatización do Álvaro Cunqueiro é un feito importante e simbólico. Por eso, de revertir a privatización do Meixoeiro, eu creo que vai máis alá de cuestións técnicas ou económicas e que é un tema máis político. Desde a plataforma temos presentado unha demanda diante da Comisión Europea que agardamos que se solucione ademais por os plazos de setembro e agardamos ter esa resposta si en Bruselas detectan anomalías. Eu creo que presentamos unha demanda bastante ben argumentada, non vou poñer aquí a comentar, pero bueno, está disponible e creo que son coñecidas xa esas anomalías. Si en Bruselas nos dan a razón, será moito máis doado revertir a privatización, pero ainda que non nos dé a razón. Igual que hubo unha decisión política para abordar o modelo hospital, eu creo que políticamente teremos que tomar a decisión política se somos quen de acadar, que eu confío plenamente en que sí, que eso vou a traballar, se somos capaces de acadar relativo que tenemos na Xunta, tenemos que tomar a decisión política de revertir o hospital e tenemos que ver de tomar a decisión política. Pero creo, mira tu opinión, eu creo que eso sería un feito simbólico importante para dar un paso atrás a sanidade pública, que é importante en nuestro país. En Galicia tenemos un modelo de sanidade pública que tiña unha anomalía que era a situación de Movisa, que tamén tenemos que corregir, pero que era unha sanidade pública prestada ao resto do público con pouca interferencia en privatización e que nos últimos anos a introducción da privatización é espectacular, levándose do orzamento da Xunta máis da metade xa todo que a privatización. Por lo tanto, creo que é importante a aposta pola reversión para o público que estamos pedindo. Por tanto, o 3 de setembro faremos un acto no entorno ao xeral da sanidade pública de Xunta Nacional. Estamos agora articulando, faremos un acto de recordo da manifestación do pasado 3 de setembro e seguimos reclamando esa reversión, e creo que desa maneira tenemos que insistir que ese proceso político humana. Absolutamente de acordo. De feito, antes cando falamos aquí da forma de articularlo, non estamos falando máis de unha cuestión técnica de executar unha decisión política. Pero a decisión política, desde logo, é de facer que a sanidade pública volva a ser pública. Para mí, eso está fora de toda a vida. O único que falamos aquí era de como executar esa decisión. Pero, desde logo, a decisión política, sin ningún dúbida. E, ademais, non te digo máis, a Lei de Saúde de Galicia prevé a necesidade de establecemento, como sabes, dun ámbito infraestructural que permita a prestación ordinaria de todo o servicio sanitario. De tal maneira que non deixa, a mí nunca me deixou de parecer unha verdadeira canallada, por decir algo, non? O feito de que se faga xa unha planificación de infraestructuras estructuralmente insuficientes, das que saibas que o 20% para poder atender por exemplo, ao establecido de listas de espera, vas a ter que botar mão do sector privado. Cando o sector privado estaría chamado a unha colaboración simplemente conxuntural, non de carácter estructural. E se fai xa o deseño da obra pública, añadindo os recursos da obra pública se privatice, pensando en que hai que contar unha parte estructuralmente do sector privado. Eu só reflexiono alrededor de Lugo, que me quedaba máis cerca con relación ao propio UNA, pero aquí, por lo que me contou a xente, pasaba igual con relación ao agro. Entonces, sin dúbida ninguna, tanto a planificación para o futuro, e deso vai, por exemplo, e permitidme que con isto acabo, parte do deseño das liñas programáticas da Comisión que está neste momento traballando. Hai 3 liñas de traballo. As de medidas de urxencia para as situacións de emerxencia nacional, cultural, de carácter lingüístico, de carácter social, etc., para cumplir no curto plazo, es decir, nos primeiros 90 días activadas para dar resultado ao primeiro ano de goberno. Unha segunda liña de traballo no medio, entre 2 anos hasta unha legislatura, e despois as liñas estratégicas de planificación da actuación dos poderes públicos galegos de cara ao decenio místico. Decenio ou antes, quinquenios. Por que? Porque é a única maneira de facer viable afrontar racionalmente os recursos públicos. Es decir, non se poden construir dos hospitais nun ano nin nunha legislatura, pero se temos un plan para facelo, e eso solamente se pode facer en 2 claves.
clave de equilibrio territorial e en clave de solidaridade nacional. Por eso é necesario que todos os vetores dos infaliantes conversen tamén na terceira línea estratégica. Bueno, constame que eso é o que se está falando